Unión. A Xunta e a patronal teñen que ter moi claro que imos continuar movilizándonos ata conseguir os nosos objetivos. Este sector xa hai tempo que está preparado para un conflicto longo que se pode prolongar máis aló destes tres días de folga. A Xunta de Galicia destina máis de 4.900 millóns de euros á sanidade, pero para o sector das ambulancias van só 174 millóns, un 0,0036%. Seguimos considerando os irmáns pobres da sanidade galega. Pero nin a Xunta, nin a patronal vai parar nas nosas reivindicacións. Seguiremos na rúa pelexando polos nosos dereitos. Seguiremos berrando ata que lle estoupen os tímpanos. Compañeiros e compañeiras, moitas grazas. A loita continúa.